Boas, benvidos a Pecho 3, o podcast que xa volveu de vacacións. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale. Púmprelo contigo de adentro. cuatro. No, Buscarán a dos Púmprelo no, adentro. no porque pueden cambiar. No porque pueden No cambiar. que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3, contigo de 3. Pasa Que tes aí nas mans? Eh? Que pasou? Que isto? tacitas, Que isto, ah? Epa, Que esta coisa, temos merchan novo. Acreditamos a quen lle que... interese, 80 euros na nosa web. Dúas, Dúas. 80 euros. Dois por un. Sí, está bien. Nada, acreditamos varias cousas. Sí, O podcast xa é portugués, obvio. obviamente, acreditamos. E primeiro obxecto de merchandising de Pecho 3. Había camisetas, non te acordas? No, Había- pero eran únicas persoais intransferibles de momento, obxecto de coleccionista. Estas Bueno, xa son transferibles. para... Eu por 100 euros transfiro a miña, Estas son A verdade é que a puxemos unha vez e non volvimos É que a a miña poñer. queda un pouco xusta, tío. Hai que comprar, A mí hai que tamén. facer unha boa tirada. unha boa tirada e vendemos as nosas. Ui, sí. Camiseta usada Usada. por membros de Pecho 3. Sudada. A verdade- Sudada sin lavar. A verdade é que polo menos agora temos dúas tazas para aguantar a camiseta. Sí. Doble é boa. taza, por- Doble taza, eh? por Esta é boa, tío. Latón, Ojo al vatio. Dalle aí eso. Cuidado, Mira como soa. Soa bo. E a nosa? Non soa igual. Estou vendo que non facían as faltas as tazas para aguantar a No, camiseta. claro que non, xa aguantan solas. Bueno, o sea que, así como novidades rápidas, somos o podcast en portugués, o podcast ASMR de sonidos de tazas, Xusto? primeiros obxectos de merchandising, todavía a decidir que vamos a facer con eles, Sí. si algún sorteo, si algunha A ver, entrevista... A Fernolla vamos ya a enviar directamente. Oh. Xa lle dixen que lle vamos a enviar unha taza. Ui, De feito, he de dicir que foi a primeira persoa fora do noso círculo que veu as tazas. Bueno, E dixo, porque me falou, ou seja, nos falou, e dixo, non podedes virar tanto de que agora tedes merchan. virar, Dios, que tipo. O sea que vamos encima a expandir a marca Pecho 3, porque Sí. vai chegar a Irlanda. Eso é, Bueno, eso moi é. ben. E encima temos colaboradores. Temos tamén. colaboradores, sí. Contanos sí. máis, David. Fantástico. Pois nada, hai que ir falar con Fernando, tío. Aí en Milladoiro, outro Fernando día... Nolla. Fernando Nolla. Que estamos rodeados de Fernandos. Joder. Aí en Milladoiro, tío, outro día fun polas tazas a verdade é que de puta nai, ten un local ali de locos e eu invito a todo o mundo a que pase por ali. Por ojo al vatio. Por ojo al vatio. Bueno. Por ojo al vatio, asesoría Energética. energética. Joder. Flipas, eu non sabía que eu necesitaba un asesor energético, pero agora que o teño, estou aforrando cartos, A ver, hai que... Pouca broma. Hai que dicir... Joder, energético, como Alonso Grela. Sí, Flipas, hai que dicir que entre cosas que non esperábamos jamás era sobrevivir 4 anos a isto. De feito, rompendo todas as estadísticas que dixera Simón no episodio 1 de el 98% dos podcasts non tiran ata o episodio... 20 era, creo. Sí, unha barbaridade. Estamos aquí 4 temporadas despois e con xente que nos pregunta que tal, moito fan e sinérgico encima, o sea Sí, que... moitas sinergias. Moi ben. Podemos dicir que vai haber máis novedades, inclusive, Joder. este ano, pero aínda non as vamos... Vamos a ir desgranando pouco a pouco, Pouco a ¿no? pouco, pouco Moi a ben. pouco, que estamos aínda en pretemporada. Bien, e precisamente, indo das cousas pouco a pouco, un poquinho slow, falemos da pretempada do obra que, pues parece que estamos un pouco o ralentí, ¿no? Que sensacións, que vibras vos deixou esta pretempada? A ver, Luces e sombras, un pouquiño. sí. ¿No? Para empezar, eu diría que un pouco así con pena de non poder ver a todos a vez, Vale. todos os xogadores. Cando non era por A ou por B, sempre faltaba alguén que estaba na selección, estaba lesionado, que non sei que non sei cuánto. O de Luz deixase un pouco digamos como sombra, pero a pretemporada de Grela deixa como luces.
Entonces, bueno, Vale. mal pero bien, Y bien, pero mal. e bien pero mal. Bueno. Queda aí cas ganas de ver o Diogo Brito, a verdad. Sí. Ainda que, bueno, fixo bons partidos con Portugal. Fixo un par deles desastrosos, pero algúns moi bons. Pouco máis. É un equipo que en ataque, obviamente, parece ter moitas máis ideas que o ano pasado, pero en defensa, bueno. Creo que esa sinal de Sí, de Epi. de Epi, non? Sí, sí. Quero dicir, nós tamén estamos acostumados aquí a ter A Félix Alonso. a Félix Alonso e a Moncho Fernández, que era un estilo, quitando as distancias, obviamente, algo similar, non? Unha defensa moi férrea, e uns ataques como moi organizados, e logo Sí, de correr menos, vamos. de correr menos, e aquí estamos a xogar a moitos puntos, a moita, tipo, pois outro día había unhas preguntas que lle fixeron a Pedro Martínez das razóns por que hai que xogar a moitas posesións. E bueno, como todo, ten os seus pros e os seus contras. É certo que a moitas posesións pois tes máis riscos e vas fallar máis, pero tamén tes máis oportunidades de encestar. Sí. E aquí, como faláramos antes ao final da terceira tempada, o baloncesto é que o gaña o equipo que máis puntos mete. Sí. Habitualmente, sí. Habitualmente. Salvo que te O sea, sancionen por alineación indebida, dopaxe ou algo así, sí. Más ou menos na historia pasou prácticamente o 100% das veces. Sí, 99 largo, seguramente. Sí. Moi largo. No periódico, pero casi. Pois, bueno, a ver, eu creo que é un pouco que dicides. Falta, a ver, eu a sensación que tiven é un pouco ese ralentí, no? Do que falábamos de... Bueno, faltan pezas por acoplar. É evidente que tendo dos xogadores que chegaron pois hai unha semana prácticamente a Santiago, que, bueno, o propio Diogo Brito, e despois a fichaxe que faltaba, que comentábamos no último episodio, que era o S4, que tendo unha plaza de extra aberta e tal, estábamos expectantes, e ao final a plantilla se pecha con Denzel Anderson, e por segunda temporada, segunda consecutiva, Non, vai unha sí e outra non, unha sí e outra non. O sea, en sexta temporada de Pecho 3 sabemos que vamos a fichar a alguén presente no rajadoiro de outros anos, pero bueno, Baulet, seguramente. No, eso non. Espero que non. Demasiado. Bueno, conste que serían os dous xogadores que empurraron a alguén do banquillo do Obra hacia atrás da silla xuntos aquí, Sí, pero por suerte Paul Figueras non fixera eso. bueno, o noso amigo Denzel Anderson acá en outros episodios ou en outras tempadas Krusty, que por certo o Obra fixo unha montaxe cojonuda do seu pelo o repoblou. Porque a foto de felicitación de cumpleaños delante de Denzel Anderson, aí hai demasiado pelo. Ou seja, eu creo que cortou así as cousas que lle salían polos laterais, non? E agora As cousas que lle as salían. cousas, o pelo ese que lle salía polos laterais, porque chegou un momento que cando xogaban era en Bilbao, non? Cando Sí. xogaba en Bilbao, que era completamente Krusty. era Krusty. Bueno, vale. Si algunha vez temos a oportunidade de falar con Denzel, dicímoslle si estaría disposto, si ascende a Obra, a teñerse o pelo de verde Krusty. Por uso e disfrute. Azul verdoso ese, eh? Uf. Non sei se hai ese tinte nas pelucas. Seguro que querías. sí. Se non se Sí, mezclan, sí, sí. Se non fais, buscas. Mezclanse dous. Azul e amarelo, mítico de acuarelas e... Sí, sí. Verde e azul, é un verde e azul eso. Sí. Bueno, Bueno. non era o 4 que esperábamos, Claro. non era o perfil de 4 que esperábamos, Como vos A ver, pero non deixa de ser un bo xogador. Porque como vos deixa Eso, a non era o fichaxe? perfil que queríamos. Non era o que esperábamos, non? Eu Pero, creo que... pero se era bo xogador, a ver. A ver, Pasa que buscábamos, ten unha plaza extra libre sobre todo, buscábamos outra cosa, un perfil máis anotador e demás. claro, a min chamaba a atención sair só cunha praza de extra. Quer dicir, parece sí, que te permite flexibilidade de cara a fichar a metade de temporada. Sí, pero o que falábamos o ano pasado. Creo que o normal non é ver unha planificación deportiva en base a, bueno, cando fichemos a mitad de temporada, o lógico que tú xa saias cunha folla de ruta de 12 xogadores que vayan a dar e despois, se pasa algo, pois ter marxe de maniobra, pero que non pode ser contar xa con fichar a mitad de temporada, non? No, pero quero decir... A ver, todos os eu- equipos fichan sempre a mitad de temporada, eh? Sí, a ver, todos os Pero equipos suelen ao ser- final acaban fichando, pero en vez de, pero son Son parches, suelen joder. ser parches. Claro. Eu que penso é que vendo Brociansky, Barcelo, Balvin, sí, parches. parches, completamente. Claro. Sobre todo Barcelo ou Barceló ou Barchelo. Buah, espectacular, é que o comenta. comentarista do partido contra Zamora foi espectacular. Por certo, teño unha exclusiva. Constame que la Liga Plus se puxo en contacto con ese comentarista porque dixo, entras perfectamente. Hai que fichalo. Sí, e o cámara tamén, fichar. Eu creo que tardaron tanto co 4 tamén porque lle estiveron dando moitísimas voltas e seguramente non saiu
opción oportunidade. A, opción B. Unha opción A, B ou C e ao final acabamos coa D. Pode ser, non sei, estou especulando aquí de boa maneira, pero creo que vendo como evoluciona o mercado e as ligas durante todos estes últimos anos, e sendo Epi e Galán vos coñecedores de como funciona a liga e demais, igual din, bueno, pois vamos a guardarnos ese as por si acaso en decembro ou en xaneiro temos a opción de fichar a alguén que corte en ACB e que sexa un extra que, sabes, faltame. Fíxate que hai moi poucos extras que se corten en ACB, simplemente Sí. pensando no detalle de si nós non cortamos nin a Tinkel, nin a Jordani Cuidado, esa tempada, tendo a Tinkel fora das convocatorias, é moi difícil cortar un extra porque os salarios Sí. son moi inaccesibles, un de ACB. Pero bueno, faltanos o que pedíamos o ano pasado, que é un base pelón que amase bola. Base negro pelón. Sí, Eso. clásico. A ver, eu con Anderson quédaseme un pouco un sabor agridoce, ¿no? Porque eu creo que sí que é un xogador que pode ter cosas interesantes. De feito, eu creo que é un moi bo defensor, un xogador bastante inteligente en cortar liñas de pase, é un defensor de catros potentes e que incluso creo que pode intercambiar con treses e... Bueno, pode ser un pouco ese perfil de stopper que, sobre todo, si en ACB tuvo ese rol, en primeira FEB debería ser capaz de incluso impoñer a súa defensa, ¿no? Que pasa? Que por como estaba configurado o xogo interior, creo que todos esperábamos un 4 cun perfil tirador, aberto, con moita man, e si ben é capaz de tirar, porque o temos visto que eu creo que prácticamente a súa única baza ofensiva é ese tiro aberto a topar ben as esquinas e tal, non é un gran tirador, quero dicir, un tío moi exacto. As porcentaxes son O sea, malas. é un tirador porque tira. Son irregulares, non? Vale. Un ano que sí, un ano que nada. A ver, os 2 anos en Bilbao en ACB tira 26 e 30%. Tamén che digo, isto que estamos dicindo de que un xogador que vende ACB que en teoría ten que impoñerse tal, vemos que non sempre está sendo así, No, pero bueno, si físicamente en ACB das en LEB que non existe, deberías. en LEB non hai Thomas Scrap, sabes? Quero decir, esas frases ao final, e sobre todo que se está vendo que a todos os equipos onde máis lles costa ter un... O mellor peganlle moito en LEB. Pero ten pinta de fajador, polo que ven en Eurobasket e tal. Sí, a ver, non apreciansky nin Balvin. O sea, eu creo que un xogador que non ven a elevar o que ven sendo o nivel de baloncesto en si mesmo, ¿no? Por deixalo así, non un tío tan talentoso, tan anotador, que eu creo que en principio tampouco é o que máis falta fai, e o que voto de menos é un 4 que pode abrir a pista de verdade. Claro, sí. Que, porque este tío, incluso se atrapa, podes flotalo, pode entrar un pouco en barrena. Que pasa? E con Galán pasa máis ou menos o mismo. Sí. Sí, xusto. Eso que voto de menos. De feito, que é un perfil... non son parecidos tampouco, pero... Son un pouco similares, Quero Bueno. dicir, a ver, Galán e Bruchansky non se parecen en nada. Pero son máis parecidos. Son máis parecidos. Pero bueno, ainda así vexo os xogadores distintos, pero eu creo que vai ser un xogador que vai mellorar o equipo. O sea, sí que teño a sensación de que é un perfil de xogador que fai falta na plantilla, sí. É dicir, bastante pegamento, pues, igual que por fora podes ter a Brito, que eu creo que vai ser ese perfil de xogador que pode defender a casi calquera posición, que físicamente se debería impoñer a maioría de rivais, que é moi listo, que aporta moitas facetas. Creo que Anderson pode ser un pouco mesmo por dentro, que eso ao final che dá cohesión, é un bo reboteador realmente. Que vimos que necesitamos rebotadores. Claro, exacto. Eu creo que sí que vai a mellorar o equipo nese sentido, pero creo que na configuración falta ese interior que pode abrirse e tirar desde fora. É a sensación que me dá. Bueno, ahora habrá que ver en que queda. O mellor hai minutos de Barrueta ou de Brito, incluso parcheando en algún momento Catros, si vemos que necesitamos... Para abrir a pista con tres pequenos por fora. Sí, porque son tres pequenos que non son tan pequenos, porque Bueno, eso... se metes se volve Bueno. Ole. Bueno, Westerman Os non é únicos pequeno, pequenos son os dous. Os dous escoltas. Claro, Sí. que son máis pequenos que os dous bases. Claro. Quintela Pero claro, si tes a Barcelo. Westerman ou a Lundbis en pista, ainda que teñas a Barcelo ou a Quintela, Sí, o porque- dous, e que poden defender eles a uns, Porque e Westerman sí. o dous, Westerman canda 98, non? casi dous. Casi E Lundbis dous. tamén, É os dous. Sí, Lundbis 2, creo. 2-0-1. 2-0-1, sí, algo así. Por aí. Sí, eu di Westerman diría un 98 ou así debe medir, non? Don Leandro, un 98, joder, Simón.
Que ben se che dá medir por así de vista. 2-0-1, ole. 2-0-1. Claro, é que estamos falando de 2 xogadores de moito tamaño para eso, que poden defender tamén a calquera 1 e 2 da liga. Entonces, e ademais, sobre todo, ole o que me dá a sensación é que é un bo defensor tamén. Quero dicir, dame un pouco de medo a lesión que ten. Bueno, en teoría non é o Fixeron mismo, non? unhas semanas, non sei, non sabemos. Según a evolución. A ver, eu como persoa que tamén sufre articularmente dos hombros, hai que decir que... Iso é articularmente do A corpo. ver, de todo. Sí, pero en concreto dos hombros. No, quero decir, en concreto no. Sempre hai algo aquí. no, digo, quero decir que, joder, non é mesmo sufrir dunha rodilla que sufrir dun ombro. Quero decir, non son o mesmo tipo de lesións. Ni de coña. Claro. Claro, a eso me refiro. Quero decir, Evidentemente. alguén que rompe o menisco cruzado non che vai dicir, non sei que coño é unha subluxación, porque é raro que a rodilla non E o vai ombro como- non ten meniscos, entonces Claro, claro. non o rompe habitualmente. No. Pero digo, que realmente vai depender moito do grado de confort que poida ter se decide non operarse e tirar, porque parece evidente, no, que é un tipo hiperlaxo, porque é raro que teñas un ombro que se che saia 5 veces na tempada de ascenso con Coruña, que te operes, que vaya ben, que podes xogar toda a tempada despois en ACB unha vez que te reincorporas, e agora creo que é outro ombro, se non me equivoco, que lle está dando a lata. Non Entón, sei. A ver, o ombro é unha articulación moi mal feita. ¿verdad? claro, pero se tes os dous ombros que che pasan o mesmo, Eliminar. cheira hiperlaxo, quero decir, sobre todo subluxacións e tal, non traumática, o sea, a priori. Entonces, Está feita para andar a 4 patas, claro, entonces claro. sí, se é unha luxación, falábamos de outra cousa, en principio parece que é unha subluxación, por lo cual probablemente poida empezar a facer traballo en poucos días, ou mellor en 10-15 días pode empezar xa a facer traballo según tolerancia de dolor, pero claro, a posibilidade de que se lle volva a sair é moito máis alta, entón dame medo que o contacto lle empece a resultar pois un pouco máis non sei, que se poña un pouco medoso dos contactos, porque se xa se che sai sin contactos, que en este foi un choquecito, non foi un golpe, unha caída importante, Sí, que foi te pode algo sair. raro. Foi así, un botarse hacia atrás e que se che sai. A mí recordoume a primeira vez que eu luxei, que foi totalmente sin traumatismo, e che genera reparo. Bueno, ten que fortalecer mogollón pectoral e, claro, pero nun deporte de contacto ao final non estás exento de... No que o ombro entra moito. Entra moito en xogo, joder. A pectoral, todo a musculatura de redor do ombro. Sí, bueno, pero bueno, que tens que intentar soster aí, entre comillas, todo o que poidas. Despois, evidentemente, parto do detalle que supoño que xa un tío que estará... Eu creo que está gañando peso bastante, aparte, que eu sexa o preparador físico do Obradoiro, non? Sí, eu creo... En vez de entrenar con ese señor. Home, empezando a ver que xa o teu traballo está agotado, claramente, Sí, sí. que está pasado de moda, eu creo que xa... Xa non se leva, No. Traballo en decadencia. Totalmente. Que falando de traballos, vou adiantar unha das preguntas dos nosos Veña, dalle. espectadores. Espectadores, sí, Totalmente. tamén. Cada vez máis. Cada vez máis 150 espectadores suscritos en YouTube. Moi ben, Cuidado, aí, moi cifras ben. redondas, como me gustan. Que nos pregunta por que traballa tan pouco Pecho 3. Entón, claro, Ostras, eu de primeiro ese é dixen un que dardo- eu dixen que faltaba e depois pensei, que porque traballamos tan pouco en Pecho 3 porque levamos unhas vacacións bastante largas, a verdad. Sí. Hai que decir desde aquí que se acabaron as vacacións, entramos no ritmo de publicacións, probablemente de episodios, de actividade en redes, xa que se merece a temporada que empeza este mesmo venres, o sea que estamos completamente no barco xa. A que hora? Nós xogamos o sábado. Sábado 7:30. 7:30. Sábado 7:30 contra a Menorca, que despois falaremos dese partido, pero a tempada empezou o venres. Entonces, bueno, xa estamos quentando motores e volveremos a ser a vosa conta favorita do... Eu vou ver todos os partidos. Sí, Todos. todos. Non creo, Bueno, realmente podes. Por laburo. Sí. Son 5, a ver. Por Ah, eso. no. Ves, queres ver todos os partidos da Da primeira... primeira FED, ¿no? Son menos. Son... Hai un CB descansa, son 7 partidos. Solo 7 partidos? No, Somos 18, No, 16. somos 18. Entón, 8 9. 19. partidos. No, No, 17. Somos 17. Entonces hai 8 8 partidos Oito e un partidos. CB descansa, efectivamente. Carallo, 8 partidos así de básquet o fin de semana, Da, cuidado, pero pasando así un pouco rápido, saltando tempos mortos e tal, ¿no? Sí, efectivamente, 8 partidos. Bueno, vamos... É quen descansa, dixeches? ¿Quién descansa esta semana? Creo que fue Labrada, que lleven genial para fichar. Sempre si no me- descansan para seguir fichando. Creo que sí. Bueno, xogou Sí. contra Estudantes onte, Y palmaron de 7, 7 de 8, ou así, ¿no? Sí. Solo con 5 xogadores. No, teñen 9 xogadores e dos Pero canteiras. ponía 5. Porque tiñan dúas baixas e tal, pero, bueno. Dramático. Van sair creo que con 9 xogadores nada máis. Bueno,
teña unha semana máis. Aparte, Eduardo Pascual en Eduardo calquera momento Pascual, igual sale él a xogar. Jordani fichar. Bueno, máis alá de eso, do encaixe dos xogadores, que eu creo que o iremos vendo estas semanas e tal, falar un pouco dos partidos. Simón, tú estiveches presente no primeiro partido de pretempada, ¿no? En Fonte Carmoa, Obra 76, Leima 73. Contanos un pouco, porque aí non houve streaming, entonces terás que darnos tú un pouco as tuas pinceladas. Onde vai ese partido? Hai 3 semanas. Por eso. Pois a ver, bueno, o ambiente, a verdad, estadísticas. O ambiente, a verdad, a xente de Leima metidísima, loca, como se fora un partido de temporada, O sea, moi chamativo, moi metidos os aficionados de coruñeses. A Obra un poquinho máis, os aficionados da Obra, digo, un pouco máis con aires de este é un partido de pretempada. Vale. Estaban máis relajaditos e tal. E así, cousas que me chaman a atención para ben. O partido en defensa de Alonso Grela, increíble. Como lle costaba moito a Cuevas contra él, o sea, notabas un huevo, costaba un huevo subir a bola e tal. Primeiro moi fallón no tiro, pero logo ben, recuerdo un poquinho tal. Vale. Que bueno, que si é o seu debe, non? O tiro exterior, sobre todo. Bueno, parece que está ahora está un poquinho mellor, sí. Sí, eu creo que logo, Barrueta sin facer nada, se le caen los puntos de las manos. ¿Sí? Sensación de anotar fácil. Guai, Barcelo. Tamén se digan non fixe un partido nada de outro mundo, con 2 puntos 15 puntos, máximo anotador do... Sí. Galán creo que é un tipo que encaixa moi ben nos esquemas de Epi. Eu creo que é un tipo que Epi vai ser saber sacar recuperar un pouco ese Galán de Leima, non? Vale. Un pouco sacar o mellor del. Bien. E así pouco máis. Cando estaba Husky xogamos outra cousa, como move a bola. E fixo un final de partido boísimo. É máis base que os bases. Sí, eu a sensación que teño é escandaloso. Eu vi algúns bases que dixen. É un base excepto botando, o sea, bueno, a veces sube o balón, sí. Non o podes a botar porque parece forzado, queda feo, ¿no? Pero ten espírito de base. É como falta respeto ao rival, que se poña a botar un tipo de dous que... O sea, además é literalmente o prototipo de pivot no clásico. Nada clásico. E dos Anxos na zona moi superior, a ver. Sí. Que sensación, claro. As miñas sensacións con el son un pouco diferentes, despois de verlle un par de partidos. Eu digo neste partido, que aí se ve. Pareceme que sí. Moi superior á zona de Leima, ¿no? En concreto. Sí, non sei, como que se giraba e baixaba moi fácil. No, Mencía xogou aí. Xogou? Sí, xogan por dentro, xoga Gestiam, xoga Mencía. Bueno, este partido Westerman non estivo moi alá, se ve un poquinho falto de ritmo neste partido. E Limán e Diop. Pero bueno, logo ven durísimo, o sea, un tío que non che fai falta entrenalo tú, non? Xa se lle ve que para repartir está moi ben, pillando rebotes para repartir, que é o que máis nos gusta. Sí. Además, moi ben que Simón diga, para repartir está perfecto, e Chegure en este partido 0 puntos, 0 faltas. Sí. O sea, solo roca. Sí, no, solo de peito, pero sin falta totalmente. Así me gusta. Que máis? Quintela fixe un partido correcto, según recordo, pouco máis. Bueno, bien. A ver, eu creo que como primeiro partido de pretempada supoño que como todos así un pouco pues, con máis imprecisión, ¿no? Porque sí. 76 puntos con o equipo de Epi moi fallón os dous, son pouquísimos puntos. Ao final, o sea, no último cuarto, claro que vos non podes ver o partido. Non, claro. No último cuarto a sensación é que ninguno dos dous equipos quería ganar o partido. De feito, temos a oportunidade deles para ganalo, se fallaron canastas e logo fallamos nós que era en plan parecía que ningún quería ganar. Claro. Típico primeiro partido de pretempada. Está ben, porque ademais o mellor desto a ver, Coruña ten un equipazo. Sí. A verdad, eu creo que sí. Eu creo que vai ser un dos rivales. Home, sí, que vai ser dos rivais. No, pero eu do que vin, porque despois sí que vin o partido de Copa Galicia, que podo opinar. Eu hai, bueno, un apunte último deste encontro. Encantan os partidos de pretempada así un pouco que está todo o mundo de pretempada, incluído dos rótulos, que puxo Monbus con M, puxo Jorgensen con Y, G-U, Paul Jorgensen como Josemai, e creo que xa, si non me equivoco, non hai máis erros, pero bueno, que aí entramos un pouco todos en pretempada. E falando de Jorgensen, a miña sensación que me deu é que é un tipo que de ACB. Sí. O sea, non entendo que tipo de representante ten Paul Jorgensen para que acabe outro ano máis en extra. Creo que sí, pero da igual, Quero dicir, a mí parece un xogador, o sea, defende ben, mete triplas a saco
Anota con moita facilidade, bota ben, quero dicir, eu, non sei, a mí parece un tío... Pois non estaría mal se querenlle pagar Clausulazo. cláusula ou que sexa para subir a CB un equipo así que teña unha plaza, pois para arriba, a nos non nos importa nada. Incluso si está a Leima segundo terceiro na clasificación e non segundo e queras subir a un equipo un pouco máis competitivo, pues tamén pode vir sin problema, total. Solo ten que cruzar a P9. Claro, que ao malo das peaxes, bueno, pero podemos pagar as igual peaxes. as quitan, No creo. Xa saliu que non. Creo Xa saliu que non. Efectivamente. Pero bueno, pagamos ya a peaxe. Non me viña mal a min, No? Hostia. A P9 en concreto... No, se quitan a P9 quitarán tamén a outra. No, solo a P9. Porque é abusiva a concesión. Claro, Bueno, non. a que vai a Ourense, a que de Ourense solo tamén, hasta la LIN son 720, creo. Sí, é son Non 720, jodas. 720 a la LIN. É a única que se volves. Ahora sí. Ahora sí. Desde abril, sí. Ah, coño, porque antes non che Non se devolvían. 14 euros a LIN volver. É gracioso, É unha borrada. Vas pola carretera, Home, sí, podendo ir por a estrada. Salvo no. que teñas prisa. Bueno, pois nada, despois, xusto despois dese partido, estuvo o debut en SAR, que, bueno, había dudas de se iba a ser un adestramento, un partido, que ao final foi un partido, ¿no? Contra o Porto, 87-84, contádeme. Tamén así partido de... Pois David. Sí, que fuche só. Sí. Fomos. SAR, sí, Sí. Un luns ás 7:30 da tarde. Sí, Eu, sí. Cheguei tarde, marchei pronto, ou seja que... Chegaste tarde e marches pronto, tú non, ¿no? Sí. Tú chegaste a tempo e marches a tempo. Mesma sensación, Sí. Partido moi de pretemporada, Moitos, ou seja, como para probar o cousas... público nada tal. metido. A ver, no segundo... Sí. Creo que foi a primeira parte así como, polo que recordo, moi sen máis, e logo sí que lle metemos un puntiño máis na segunda parte, xa defendemos algo mellor e tal. Pero bueno, sí que xa che digo que partido de pretempada, para probar cousas, en xeral, o que viñamos dicindo, Grela moi ben. Sí. Grela dos máis destacados, sabes, coa intensidade que lle pon, a defensa, é como que parece que ten, o decía, que mo dixo, que parecía que tiña que ten 18 anos, pero parece que ten como 28. Ten 19. Dixo Félix Alonso. Sí, Dixo que parecía moi veterano, que parecía un unha veterano. veteranía, sí. É a verdade, o ver xogar é un pouco así. Bueno, a ver, eu o pouco que vin, que a verdad que non puiden ver moitos partidos da pretempada, pero bueno, 3, sí. Suficiente. Sí, dous e medio, máis ben. A mí a sensación que me deu é que deu un paso adiante un pouco en tiro, sobre todo, porque me pareceu que, aparte de que mete máis, é capaz de generarse o seu propio tiro despois de bote, é moi explosivo, que decir, é un tío que se lle pos un bo bloqueo, Moi energético. gana fácil o espacio e sorprendeume que se atrevese cos tiros sobre bote e metendo varios así de media distancia, que eu creo que é un recurso que nos faltaba o ano pasado probablemente, que con Westerman e Grela tamén son moitas veces canastas fáciles, entre comillas, ¿no? Que son moi importantes e saber que non o poden flotar tamén é moi importante. Westerman a mí non me flota un nada, arma de 3 Sí, no. Está tirando ben de 3. E teve un acierto A ver, que razonable. ano pasado Westerman tuvo os porcentaxes de 3, que Sí, eu creo que o noso ano, de feito, no dixo algún xogador e tal, que realmente cando el subía a bola, físicamente chegaba máis xusto, era cando fallaba máis tirando realmente, que cando que igual se descargaban un pouco. se desgrava un pouco, tiña moito máis acerto. Eu creo que agora tamén fai máis tempo de, bueno, pues de seus problemas de espalda, todo isto, estará mellor físicamente, igual tamén é capaz de chegar moi fresco e generar tiros máis cómodo. Tampouco é que a diferencia sea moi alta, con nós tiña un 32%. Bueno, logo estivo en Alemania co Kreilsheim Merlins, 36. Bueno. 4% máis. E 36, casi 36,7 en Fuenlabrada, que xa é un porcentaxe. Pero con bastante volumen e tal, Sí, quero dicir. E non sendo un especialista no tiro, quero dicir que dentro de... No, pero tira os que ten que tirar e os tira ben. Sí, e algún que non ten que tirar tamén, seguro, como todos. Se non sería perfecto. Claro.
Bueno, e en cousas curiosas deste partido que non puiden ver o do Porto, o máximo anotador do partido, Máximo? anotador do partido, Filipovic con 29 puntos. Claro, que non nos demos de conta ata o to descanso que me chegou Santi Patricio e me din, é Filipovic, tío. Como? Tremendo É que está cabrón. moi cambiado, tío, non Sí. parecía él. Bueno, hai moitos anos xa, pero parece que, non sei, como que se extramotivou, ¿no? Porque 29 puntazos. Sí, sí, pero Unha das maiores decepcións da historia do Obradoiro, con diferencia, flipas. E agora aquí para reivindicarse. O de sempre. Meu, xa non está Moncho, a frouxa. E, bueno, eso, Grela 13 puntos, xa, eu creo que, en principio, un partido xa quizás con máis ideas do que quere Epi, non? Anotacións altas, un pouco máis de ritmo que o mellor o de Coruña, non? 87 puntos, xa entra un pouco máis deso. Barcelo outra vez máximo anotador, 16, Dos Anxos 12 e Westerman 11, que está, bueno, nese punto no que nos interesa. Barrueta solo 5, non se lle caen tantos puntos das mans, Simón. Sempre, a impresión que me dou é que sempre hai anotacións bastante repartidas, Sí, a ver, eu creo que por fora poden anotar moitos xogadores, que eso é importante, e saber que o mellor entre 3-4 tipos vas a ter 50 puntos casi asegurados na maioría de partidos, lles dá máis liberdade aos outros de non de decir, oye, se brilla un día máis un interior, pois que anote e que aporte, pero Sí, como que que van ter tamén presión de non dependemos solo de mí, non? que van un pouco en piloto automático, estos se anotan igual. Sí. E ora chega a semana nefasta, bueno, esos 4 días nos que a obra pues, desconecta desde a metade do partido contra a Leima en Copa Galicia, que a verdad que a primeira metade moi ben, o sea, O primeiro cuarto tal, Sí. chegouse moi ben. quero dicir, é un 14-23 o primeiro cuarto e chegas ao descanso 6 arriba, bueno, bien, e desde aí un apagón de terceiro cuarto. Xogando moi ben o básquet Sí, no xusto. primeiro cuarto. Eu Que eu o vin, no segundo xa me encendín un pouco máis. Eu só vin a primeira metade, pero o primeiro cuarto a min gustoume moito. Sí, eu a sensación que teño con Epi, eu teño dúas cousas moi claras. Primeira, cando xoga Huskic hai unha cantidade de actividade en ataque, de cortes, que para eso Grela, Anderson, Barcelo facendo portas atrás son perfectos para isto, e o xogo orbita moitísimo en torno a Huskic a 8 metros fora xusto da liña de 3, poñendo un primeiro bloqueo, recibindo e buscando huecos, e creo que eso é moi difícil de defender para as defensas rivais, e necesitamos ter boa actividade física durante todo o ano, porque eu creo que vai a xirar moito en torno a eso. E logo, que necesitamos mellorar no rebote porque nos gusta correr. O sea, a sensación que teño é dos exteriores poden correr todos. De feito, eu creo que unha das razóns polas que se empeorou é que o equipo no momento que é capaz de pechar o rebote, collelo e correr, xoga moitísimo mellor que no momento en que eu vimos, eu me desesperei de ver rebote tras rebote tras rebote en ataque. 42 rebotes de Leima por 26 do Obra con 15 rebotes ofensivos. 15 rebotes ofensivos é unha barbaridade. Son tío. moitos puntos de segunda oportunidade. Hai que aprender a pechar o rebote, macho. Sí, e sobre todo cun tío como Dos Anxos con 2-18, Anderson que debería aportar, Sí, a ver, eu creo que entra un... Os Anxos, a pesar de ser alto, non é un tío atlético tampouco. No, pero bueno, con 2-18, Sí, sí, non sendo super atlético, un tío que pode xogar por encima da canasta e que tal, debería facer as cousas. Despois, confirmado que Jorgensen é un espectáculo, ainda que non estuvo acertado desde o triple, mete 21 puntos con 5 de 5 en tiros de 2 e 8 de 8 en tiros libres, 4 rebotes e 5 asistencias, é un tío que orbita o xogo do Leima alrededor del, aínda que teñas despois a Dida Cuevas ou a Cremo que tamén poden facer. E pola nosa parte, eu eso, gustoume a primeira parte, despois o terceiro cuarto é desesperante, e moi ben en ese partido Lundqvist, que cando debuta, porque empezara os dous primeiros partidos sin xogar e tal, e xogando só 13 minutos, anota 13 puntos, con 3 de 3 en tiros e 7 de 8 en tiros libres, bueno, falla un triple, 2 rebotes, 3 asistencias para 17 de valoración e un máis 12 en pista, sendo o único xogador cun máis menos positivo nun partido que Palmas de 11. O sea, realmente, para min, un xogador que pode ser diferencial, porque eso me parece moi complicado para a maioría de bases, sobre todo os que non son físicos, paralo. Entra moi ben, saca moitas faltas,
ten un nivel de intensidade moi bo e eu dame rabia a lesión que sofri xusto no seguinte partido porque creo que era un complemento moi bo. Hai que ver que pasa. Sí, Galán tamén fai unha primeira metade bastante boa, despois sí que se apaga e Serguei tamén, Diego Serguei é Maseda, non? Xusto. Pois nin idea. Creo que sí. Que tamén fai un primeiro cuarto bastante bo con 6 puntos. Sí, Diego Maseda. Sí, o que sai titular. Sí. É Maseda. Que Sí, que fai, xa recordo. 6 puntos en 11 minutos. Bueno, e despois un partido por parte de Barcelo bastante desacertado, con 2 de 10 en tiros, que só mete 6 puntos. E un Barrueta que sí que mete un 3 de 5. O sea, que parece que cando non está un aparece outro, un pouco eso. Sensacións, eu con Barcelo non teño ningún tipo de duda, quer decir, creo que é un xogador que che vai aportar en moitas facetas. Con Barrueta creo que nos vamos a desesperar un pouco ao principio porque me parece un tío que ten unha selección bastante dudosa. Sí, moi desorganizado, o sea... Sí, moi desorganizado. Vai haber días que gane o partido solo e vai haber días de pedir que o corten. O sea, teño bastante pouco. Sí. José todos. Sí. José cada vez que ve un tiktokazo que hai triples de 8 metros cun tipo encima, hai despois tiros desequilibrados con 20 segundos de posesión. Sí. Entón, ese xogador un pouco desorganizado que pode desesperar un pouco. Por outra parte, sí que é verdad que un tío que con 11 puntos en ACB e porcentaxes máis que correctas, a priori non tes que dudar, Tes ¿no? que calar un pouco e Sí. esperar, eu creo. Pero que podría ser se tivera selección de tiro? Claro, esa é a cuestión. Sí, pero bueno, tampouco é un xogador que teña... Eu non noto que teña tanta presencia no partido cando está xogando. Como que... Sí. Sabes, como, por exemplo, con Barcelo si ves que ten moito balón, que dá esa sensación, toca pouca bola pero vai facendo puntos. Pero bueno, non sei, ten que pechar o rebote. Sí, tamén. A ver, eu creo que ahora vamos a ver Brito, que despois de chegar do Eurobasket só pode xogar un minuto e pico en Ponferrada, que acaba de chegar o día anterior e tal, e xusto aí sufre un pinzamento na espalda, que bueno, habrá que ver... Tamén? Sí, claro, por eso non xogou o último partido. Non me enterei. Pero Sí. eso non. Pero bueno, nin se deu parte médico ni nada, o sea, Por eso non me enterei. rumoroloxía. Son molestias ese estado. Sí, hombre, pero bueno, será un pouco precaución de que vende tamén supoño con verán cargado, ¿no? Que ao final xogas Eurobasket, xogando bastante. Bueno, non sei. Que o único partido oficial da pretempada, que é esta Copa Galicia, pois derrota contra Leima e un pouco esa sensación de que van ser partidos bastante duros contra o equipo de Coruña, a priori. Pero hai que comentar tamén que logo Leima leva o Breogán A prórroga. a prórroga. Sí, final. no. Leima a min sorprendeume para ben. O sea, pensei que iban a estar Pero un tiño por debaixo, por encima non estaba Cremo, todavía lles faltaba sacar máis, non me acordo quen. Pero Pero bueno, ese como feeling que temos un pouco de que a diferencia entre os supuestos de abaixo de ACB, que non digo, sabes, simplemente a xente con, ou seja, os equipos con menos presuposto, os de primeira FEB con presupostos altos tan preto. sí, está claro. Despois, bueno, eu creo que hai 4 equipos moi destacados por riba do resto, pero a ver que sensacións nos dan xa en competición oficial, que eu creo que encima empezamos os 4 esta tempada, o sea, esta xornada xogando fora. Entonces, eu creo que se vai ver aí un pouco tamén. Eu teño medo xa. Bueno, porque me gusta, obradoirismo style. Contra Menorca xa creo que vamos palmar. No, hombre, pero Menorca non é Oviedo, que foi o partido. Fomos aí a prácticamente estrear o novo pabillón, que ten unha pinta espectacular, o do Oviedo. Hai que ir Cando é? na Ponte de Novembro. Na Ponte de Novembro, apuntade, Sí, está cerrado. Hai que ir. Ponte de novembro. Sí, Sí. xa falamos esta semana. Creo Sí. que ponte aí en novembro. O 1 de novembro. O 1 de novembro. Non hai ponte, o sea, tú traballas igual, pero é fin de semana, pero coincide aí esa fin O de 1 de semana. novembro, non. O 1 de novembro é domingo, entón É domingo. sí que, o sea, non traballas igual, enténdese, que non tes libre. Pero, bueno, despois eu este partido non o vin, pero a verdade 3 de 26 en triples 12% e derrota por 74-70, se non me equivoco, sí 74-70 e ata o descanso creo que estaba sendo dramático polo que podemos ler no foro e tal, non se soubo moito máis. Un día destos de cortar Barrueta 16 puntos, o sea, 16 puntos, sí, 16 minutos, 0 puntos, 0 de 6 en triples, menos 6 de valoración, Madre expulsado. de Dios. Expulsado? Por faltas. Coño, Sí, claro, no, expulsado por doble faltas. técnica ou... No, 5 faltas. Pegou o árbitro. Bueno,
non sei como foron as Estaba faltas. desquiciado. Ese día as fotos de TikTok non salían ben. Sí, non. Barcelo un de 7 en triples, pero despois sí que mete 17 puntos con 7 Sí, rebotes. pero un de 7 triples, o sea, estamos falando de un de 13 entre os dous que se supón que teñen mellor porcentaje. Perdón, un de 6 en triples, nada, un de 12. Un de Joya. 12. Nada, maravilloso. E os outros triples metenos Pedriño e Hugo Sánchez, que meten un de 1 e un de 2, por lo cual cortar Barrote e Barcelo creo que é o máis razonable, non? Sí. E cortar Lundqvist, que foi cando se lesiona, con 0 de 3 en triples, probablemente por fallar os triples. E bueno, este partido creo que pouco máis que comentar, máis alá do que pudemos ver de partido desastroso do Obra ata o último cuarto, que parece ser que apreta e que se pon cerca. Outra vez 45 rebotes en contra. É unha barbaridade. Hai que limitar esos rebotes, é evidente. E doble de Huskic, 10 puntos, 10 rebotes. 0 asistencias, claro, así no. Alguén non cortou ben. Está claro. E despois, unha vez pasada esta semana Calamities, entramos en semana fantástica. 102-76 contra Zamora, xogando en Ponferrada, que Grandísima realización, grandísimo partido. Puxéchelo. Buah, recomendable. Está xa outra vez en YouTube. Ai, Que o quitaran e ahora volve a estar. Eu creo que se alguén non o viu, por favor que o poña. Si Ainda o- que sexan 5 minutos. Se o pos con 2 cubatas, vomitas seguro. Seguro, Mareaste. Escandaloso. Que zoom out, zoom off. No, pa un lado pa outro como un parabrisas, pero sin fixar a imaxe en ningún momento, cun comentarista re borracho. Pero, O cámara entendemos que tamén, non? bueno, o cámara probablemente fora o comentarista. Eu empezo a sospeitar que probablemente, Era a mesma persoa. claro, probablemente eso foi o que pasou. Buah, increíble. Que a ver, se agradece bastante o Ademais, detalle. había un comentarista e outro. Outro, sí. Pero non sei se era que tiñan problemas co son e non chegaba igual ou que un chegaba antes que outro, pero solapábanse, de repente ti estabas escuitando falar os dous a vez do mesmo. Era como, a ver, señores, por favor, pero o da cámara... Seguramente un audio iba con delay ou algo. Sí. Todo iba con delay. A ver, hai que decir que se agradece, que digo, ao final non deixa ser un partido en Ponferrada dun equipo de segunda FEP que nin lle vai nin lle ven e que ainda así fan por intentar retransmitir con comentaristas. Bien, porque... O mellor o chat. Bueno, sí, increíble. Toda a familia de Dos Anxos poñendo como va el partido, porque encima non había rótulo. O sea, eso parece genial. Non había rótulo. No, No, sabías iban como diciendo de iba. vez en cando, en plan, porque eles sí debían estar ali 42-28 e tú, bien, a priori, si esto é certo, porque claro, fiarte do tipo que iba totalmente pasado, pues tampouco era moi así. Entón, cada cuarto tú ibas mirando Twitter para confirmar que máis ou menos o resultado pudera ser aí e listo. A min sí que me pareceu unha obra bastante máis serio, ofensivamente, sobre todo. En defensa, bueno, un destos partidos que se rompe pronto no segundo cuarto e que, porque íbamos xa 7-14 arriba ao descanso, bastante roto o partido entre comillas, que no terceiro se finiquita xa a mediado do terceiro cuarto e o último é destos de deixar fluir un pouco e non defender prácticamente, pero bueno, 102 puntos, moi repartida a anotación, 21 de Barcelo, que fai un partidazo tremendo, 10 Galán, 12 Junior, pero con 2 de 6 en triples, cortar. Cortar. Sí, nada, 33% un amistoso sin defender, cortar. Sí, cortar. 13 de Grela, que fai moi bo partido, 5 de 6 en tiros de campo, de 2 e 1 de 1 en triples, con 4 asistencias. Sensación de que sabe buscar bastante ben a Barcelo. Eu creo que é algo que Epi sí que está facendo, que vale, tens que dirixir buscando ben a Barcelo, supoño que a Barrota tamén, e cando non teñas o balón, moita intensidade, cortar e sobre todo cando teña Huskic o balón, que eso é... O sea, Grela é segundo base en pista. De subir bola, Huskic e a funcionar. Bueno, mencionar que Quintela anda tocado tamén, que non xogou estes partidos. Este último Pero xa xogou, non? Sí. Este último Sí, este último xa xogou. sí. Sí. E Westerman, a min a sensación que me dá é que xogando pouco, que dá a sensación de que está un pouco todavía en modo pretemporada. Que eu creo que Huskic e Westerman xa son este perfil, son os dos xogadores máis veteranos da plantilla, de xogadores un pouco máis diésel, non? Que ao mellor van a empezar a temporada un pouco máis lentos, entre comillas, e sin xogar tantos minutos. O van xogar así sempre, quero dicir. Non, eu creo que polo menos polo que estive vendo outro día, que polo menos Huskic é un xogador que sempre empeza así xa as últimas tempadas, xogando menos minutos, con peores números e tal, e que probablemente vayan collendo forma. Importante que non se nos lesionen para non perder ese ritmo competitivo,
Pero bueno, Westerman os minutos que está en pista notase que xoga outra cousa. O sea, é un base que para esta categoría é un luxo. E vou partir tamén de Dos Anxos, quitando no tiro libre Dos Anxos é o novo Mikovic. É dramático. É o novo Mikovic. Non estamos preparados, sí, porque Dos Anxos non tira de 3 e non vai ter mellor porcentaxe de 3 que de tiro libre, pero é super importante con tío dos 18 que vai recibir faltas, sí ou sí. Métete. Ten que mellorar o porcentaxe en tiros libres, porque si no vamos a empezar a ver hack a Felipe. Xa. E Sí, vanlle meter moitas faltas ao final, porque abaixo, quero dicir, é fácil que a meta. sí. Entón, bueno, pois a practicar. Eso é práctica, Sí. 100 tiros libres, 200 tiros... 500 diarios. 500 Ata diarios. que non meta 350, non se vai. Acaba con tendinitis. Vale. Perfecto. Pois vas ti. Como médico, digo, no como fisio, como médico, como que queiras. Non me estudiar alguna carrera nova, Bueno, pero para unha tendinitis tú tampouco necesitas estudiar, ¿no? Aún así veches algún e sabes como tratalas. É verdad. Claro. E despois, unhas irrupcións, a parte de Grela, que probablemente foi a sorpresa máis positiva, ¿no? Desta pretempada, gustoume bastante a min o papel dos rapaces en xeral, pero en concreto Rodrigo Díaz, que é o ex Fuenla, non me desentonou moito, non me parece un tío que se hai algunha lesión non poida ir a dar algún relevo algúns minutos e tal. Dito que por fora en principio estamos bastante cubertos a día de hoxe sin lesións, pero bueno, e sempre tes a opción de poñer a Husky de que eso, Claro, obvio. eso está moi ben. Equipo A subir o balón e defender o base. equipo versátil, basicamente. Non existen posicións no baloncesto moderno. No, hai manejadores, hai tiradores e hai finalizadores. Xa está. E xa está. Non hai Listo. máis. E van defensores. E defensores, Sí, perdón, que a veces nos olvidamos que como baloncesto de EPI non comulga eso. E despois pechouse a pretempada na casa co partido de presentación contra a Unión Desportivo Oliveirense. É que somos portugueses. Non nos avisaron, No. para ir facer de traducción simultánea. Está ben, acreditando. Bueno, foi unha pena, porque a verdad que foi un partido que tuvo unha entrada bastante baixiña para ser un equipo de presentación, probablemente un pouco pola data, venres tarde que hai xente que traballa, coincidiu con Cestarrías, o propio rival tampouco era así unha figura de, bueno, Sí, non chamaba moito de moito atención. renome, e eu creo que coincidiu un pouco mal con a entrada bastante baixiña en SAR, pero bueno, un partido que tampouco puiden ver ningún, verdad? Ben, No, vamos a falar por sensacións entonces do que limos. Foi entrada libre, tamén entendo, non? É €1 Un por euro. benéfico. Ah, vale, vale. Era para abonados €1, pero unha cousa para unha protectora de animais. Ah, vale. O sea, gratis. Sí. Sí. Pero bueno, ao final o euro, pagar o euro tamén che supón que xa, sabes, non é ir. Tes que facer a Tes que xestión facer a de- xestión tal. O sea, bueno, podían cobrarlo ali en cash. Sí, a verdade. Que sí. Realmente. Tería... Bueno, non anyway, creo que ninguén que- deixara de ir por eso, tamén No, xo digo, no, quero no, dicir. seguro que non. Bueno, parece ser que foi unha primeira parte bastante trote cochinero e na segunda obra pegou un zarpazo e... Sí, no terceiro ou cuarto, creo. Que metemos un 30 e algo... 31 puntos, creo, algo así. Sí, descanso 43-45 abaixo e acabamos ao final do terceiro cuarto máis 12, son máis 14 con, 21 puntos, pero 21 bueno, solo. sí, pero eles son Igual 21-7. 21-7, parece, ¿no? Madre mía, pagouse. Ah, no, a falta de 4 para el final del tercer cuarto, perdón. No, cerraba el tercer cuarto con más 19. No, unha barbaridade. bueno, Más locura. 21 con 34 puntos. 34-13. Eso me sonaba. Xusto. Espectacular. Barrueta, 19 puntos. Non sabemos porcentaxes que non hai ficha, por lo cual cortar. Porque probablemente Sí, foi eso- un eso 3 era de 12. 19, Sí. 19 con os puntos. Un punto por cada intento de 3. Bueno, gracias esta dinámica de cortar Barrueta sin velo. Nah, a ver, é o noso 4 titular, o sea que non hai nada que decir. Bueno. 4 titular. Barcelo 14, Quintela 12, Dos Anxos 10 e, bueno, despois bastante repartido o resto. E Grela 8. Bien. Fantástico. Ben. E hasta aí podemos ler desta pretempada. Bueno. Faltan dous apuntes da pretempada, que é que fixeron o Diogo e Denzel no Eurobasket. Primeiro, moi mal, porque axudaron os seus equipos a clasificar en fase de grupos. Pouco compromiso co clube. Sí, é Sí, certo. quero dicir, aí tú tes que, bueno, Diogo intentou, non? En un par de partidos, porque Mira España o que fixo. claro, efectivamente, para que todos poidan facer a pretempada cos seus equipos, moi ben aí. Santi Justa. Por certo, Chus Mateo.
Sí? Sí. No, No, son Confirma. con Oficial. 4 anos. 4 anos. Oficial. Mima, chaval. Bueno, para él genial porque sabe que non lle van a ofrecer traballo en ningún outro sitio, que decir, por cual... A tragar, Puf, que pereza. Además é que non me cae nada ver o tipo. Va, triste e infeliz, ¿quién te conoce? Literalmente. E Pablo Laso estás en equipo. Sí. Pero aí sí que te conocen. Triste e feliz. Sí. Non o renovaron en... En Baskonia, ¿no? Cambiou de Echaron entrenador. un adestrador italiano no Viña. Todo moi raro, porque... Bueno, foi un pouco fracaso a tempada pasada, supoño. Que equipo... Sí, plantilla corta, como sempre. Bueno, hai que decir que o Diogo fixo casi todo o posible por volverse a casa. Ao principio sí. Porque contra Chequia no primeiro partido 25 minutos 0 de 11 en tiros. Cuidado, Sí, Bien. é que por eso dixen, un par de partidos desastrosos e logo partidazos. Menos 6 de valoración. Despois, para disimular de que o levaron contra Serbia, que sabían que iban a perder, ¿no? Contra Serbia, obviamente, Portugal non tiña moito que facer, 22 puntos, 9 rebotes, 2 asistencias, 24 de valoración, bien aí, en plan, justificando todo. O sueldo tamén. Contra Turquía, outro 0 de 2 en tiros, menos 1 de valoración. Contra Letonia, 0 de 4 en tiros, menos 3 de valoración. Perfecto. Bien o Diogo, además con más menos sempre negativos, excepto contra Chequia, que foi o partido que ganou Portugal, aí fácil. E despois pecha contra Estonia, disimulando un pouco, con un de 5 en triples. 7 de valoración. 7 de valoración, xa aportando un poquinho máis, 3 roubos, 3 rebotes, 3 asistencias. Hai un pouco o Diogo que esperamos aquí. E no partido contra Alemania, 2 de 8 en tiros, 5 puntos, 2 de valoración. Bueno, intentando virse o antes posible porque estaba super comprometido e encima sabía que tiña que pasar por Pobo de Barsima antes, que tardou máis en chegar que Anderson, o que foi curioso, ¿no? Que un tío que vive aquí ao lado de Santiago chegue... Locura, 12 puntos por partido ano pasado e 14 de valoración, Diogo, a ver, estamos facendo o meme das súas estadísticas do Eurobasket que se intentou volver antes, pero a min pareceme que é un xogadorazo, pareceme que vai encaixar como anelo dedo en SAR, que decir, este prototipo de xogador que aporta en todas as facetas e que defende, e que de feito el di que ele en ataque pode estar un pouco millor ou peor na roda de prensa de presentación, pero que o seu xogo flúe en base a como defende, entón que para a defensa non é negociable. Gústame. Fichar. Renovar. Renovar xa. Xa. Pónganme la camiseta, por favor. Diogo. Falando- Acreditamos, ¿no? Bueno, hai que falar de Anderson. Hai que falar de Anderson, que, bueno, non vou ir desgranando partido a partido, porque de feito creo que o primeiro partido ainda non estaba anunciado Anderson, ou si, xusto foi aí, coincidiu que xogaban o primeiro partido, non sei. Fai 4,3 puntos por partido, cun 60% en tiros de 2, 29 en triples, 2,7 rebotes, para un 5,8 de valoración de media. E Vale. menos 2 en pista. Para un equipo como Suecia, que é verdad que se pasa a fase de grupos e perde contra Turquía facendo un moi bo papel, todo se xa dito, que perden de moi pouco e se meten aí nunha das revelacións do Eurobasket, pois oye, polo menos algo terá, ¿no? E se eres internacional, algo tes. Sí, Eso- Sí, hombre, ou tes un país no que non xoga ninguén o baloncesto ou algo tes, efectivamente. O mellor en Ruanda, pues, tes brazos. ¿Sabes? Algo tes, brazos. Claro, que non xoga moita xente. Que pero pernas bueno. tampouco fai falta, necesariamente. No, No. non é obligatorio. Bien, pregúntanos tamén que a que vos parece que xogamos en ataque e defensa. Un pouco de ataque xa falamos un pouco, ¿no? De como é? En defensa, mal. Pouco. Que dicimos a... Chegamos de defensa de cambios. Volveu a defensa de cambios que non me gusta absolutamente nada. Depende con quen. Para min, a defensa de Que no. Claro, a defensa de cambios poderá facer entre os uns e os treses, porque eu creo que os nosos uns e os treses son bastante intercambiables en defensa. Quer dizer, tanto Ole como Westerman poden defenderche ata un 3. Creo que Brito é capaz de defenderche a un 1. Grelas e Mapuras, probablemente, só con intensidade, pode ser un pouco como Zurbriggen aquí, que pode con xogadores un pouco máis potentes físicamente. Pero claro, a miña defensa de cambios con Huskic e Dos Anxos, sudores fríos, Crees que se Non volve, me gusta nada. crees que se volve defensa de cambios tamén podemos volver a facer pecho 3? Sí, obvio. Vale. Sí. O sea, dudo, cero. Con Brito de 3. Sí, Sí. y Thomas Scrap de suplente porque va a vivir a mitad de temporada. Vale. Sí, cortar Barrueta y fichar Tom. De feito, Barrueta está falando con Vidorreta, con Chus Vidorreta. Vidorreta. Sí, está con Vidorreta en plan.
Me gusta Cuadraron mucho, bastante, me gustan mucho las porque playas eso de Tenerife Barrueta para el OnlyFans. metendo triples e facendo así. Y despois, claro, daríalle un tono de bronceado perfecto a Barrueta en Tenerife. Nah, estaría Estas fotos así de pectoral. E que en Santiago vais a poñer blanco, Sí, non pode ser, Teño medo como paso o verán Barrueta aquí. Que hai solariums aquí. O sea, verán, o inverno. Sí, supoño que sí. E se non montamos yo, calma. Ponlle un galán, ponlle un. Igual hai que poñerlle ata un jet para que vaya o sol a Algarve. En plan, xup. A semana de descanso que non xogue obra e que mandalo a... Sí, non pode ir coa súa selección. No. O sea, bueno, sí, depende onde xoga a selección, claro. Claro, se hai sol, No, sí. non digo nos descansos de xornada ou tal, cando descansemos solo nós. Cando xoguemos En CB descansa. CB descansa. Bueno, hai que mandalo a outro hemisferio, si é necesario. O sea que moi ben. Bien, e outras cosas que vimos, que, bueno, da que nos enteramos, foi de que vai haber tenda física en Sa, máis alá de que se puideron facer os pedidos, tamén vai haber tenda online, que de feito a primeira tirada que houbo de camisetas foi online solo, aínda que tardan 3-4 semanas, cal, bueno, un pouco no debe, ¿no? Porque parece ser que a tenda vai abrir xa e van chegar antes a tenda as camisetas da xente que o pediu aí 2 semanas. Un pouco extraño. Raro, sí. Sí, Bueno. por outro lado, bien o detalle de que quen pedira esas primeiras unidades tiña serigrafía gratis. Solo era para as primeiras. Sí, despois en Claro, tenda habrá que pagala. Supoño que igual se marcas a camiseta na tenda física e a queres Serigrafiar. serigrafiar, claro, a tes que deixar ali, a teñen que mandar, igual tardache 2 semanas ou así. Pode ser, pero si querías a camiseta online sin serigrafiar, porque ainda que che deran gratis, Xa, hai xente que sí, non a sí, quere. Se che vai chegar máis tarde, correr está un pouco raro. É raro, sí. E despois entra o punto de, eu creo que está moi ben o tema da tenda online, que, bueno, hoxe en día, ainda que non estamos a favor porque non somos de comercio local. Comercio local, sí, tenda online de locales, Local presencial, ten que ser un modelo mixto. sí. Pero creo que o tema de que a tenda física se xansar, de momento, porque se puxo, bueno, deixouse unha mensaxe como que cabe a posibilidade de que despois vai haber, pois a mellor un convenio con outra tenda no centro e tal. Eu creo que se xansar limita un pouco a posibilidade. Limita, no, é que non vas vender nada. Quero dicir, quen vai ir a Sar, ou seja, ou vas explícitamente a Sar a comprar algo. Os días de partido, a xente que vai ao gimnasio e tal, os días pero de partido xa había. sí. Entón, Sí, eu creo que sobre todo porque creo que quen che vai comprar as cousas sempre, o sea, nós e outros presoacs vanche a comprar este onde este, o sea, non vas a eso da igual. pero perdes moita visibilidade de cara a, pues eso, turistas, xente que veña, ninguén pasa especificamente por Sar. Así. a ver, tampouco, aínda que pases por diante de Sar, non sabes si non sabes que existe o Obradoiro, non sabes nin que está aí, nin que hai unha tenda onde podes comprar camisetas aí, porque se eres de fora ou eres un turista. A ver, a realidade é que collendo un avión en verán, que o fixen, un avión a Centro Europa, había un montón de xente coas camisetas do Compos. Xente que obviamente non era galega, ou seja, era holandesa ou que fora. Entón, a realidade é que unha tenda no centro funciona. Sí. E a xente vai comprar. E se eres fan do... O sea, nos consta que había moitas ventas en agosto, cando as camisetas chegaban pronto a peregrinos. Claro. Ti a ves ali, tío, pon Santiago de Compostela, non sei que, Monaticho Basket. Sí. Todo o mundo sabe o que significa Praza do Obradoiro, ben Obradoiro, tal. Tamén. Moita xente que pode ser coleccionista de camisetas de básquet, eu xogo básquet, pois gustame levarme un recordo, comprome unha cami de básquet, igual que nos pode pasar a nós se vamos a Polonia, por exemplo, Bueno, e salir de que Leque Varsavia, tú perfecto. É que se coñeces algo de básquet, se eres español xa en Sí, principio obvio. xa vas a coñecer, pero se eres de fora e coñeces algo de básquet, igual incluso Obradoiro soache. Claro, se viches a previa de BCL dai 2 anos, quero dicir, ten que soarche mínimo Rigoberto Mendoza, sabes? E canastas como... E Jordani Howard. Obvio. Non sei, a ver, eu agardo que, pues, ojalá este ano, pero se non, o ano que ven estaría chévere, no? Poder ter un espazo no centro, estaría chévere como a compañía de teatro. Como a compañía de teatro. Claro, non... Dios, cantas referencias. Estaría moi ben. É venezolano, non? Chévere. A expresión, digo. Creo que sí, coido que sí. E claro, por exemplo, Simón, tú que estiveches en terras infiltradas este fin de semana, Sí.
decir que, claro, outras cosas que dan visibilidade máis alá dunha tenda no centro, por exemplo, que é increíble o algoritmo de Twitter como nos castiga, pero hai unos que, por exemplo, o Breo sacaba un stand no Caudal Fest. Wow. Hostia, Que eso é moita Que visibilidade. andaba a mascota por aí. Sí. Claro, eso é Hostia. moita Sí, o sea, visibilidade. Eso mola, tío. Acabei en comisaría eu por, bueno, Por roubarlle a camiseta mascota. andaba a mascota por aí. Por... Estivo mascota e de repente xa non Deixou de estaba. estar. Apareceu o traxe manchado de sangre no suelo. Vino de lonxe só, así, ao principio, logo xa... Pero un stand así mola, tío. Andaba por aí, andaba falando que... O sea, a verdade, o traballo a mascota tivo que ser jodido porque eu vi moita xente dándolle a chapa. Sí. Xa. Xente borracha dándolle a chapa. Sabes que estaba Foto, falando? Bueno, non sei o bo- que- Ese rollo. Claro. Porque está a plantilla. A ver, o bo do obra é que se fóramos quen de poñer un stand no Son do Camiño, que sería o ideal, o sea, sería espectacular. Claro, que se celebran moi malas datas, que é o problema, hai que cambiar o Son do Camiño. Sí, hai que poñerlo en setembro Ou en maio. ou en maio. Claro. E ademais poden poñer un sitio como con Xa foi en música. maio, mano. Sí, pero non sabíamos da idea de poñer aí as camisetas e tal. Que é verdad que molan masas do ano novo, pero bueno. Bueno, Pero máis Véndese vale igual. eso. Sí, véndese igual. Si están chulas, é sí. que poñan un stand de música, sabes, como para poñer música que nos chaman a nós. Vamos Bueno. ali e poñemos lista de música de Pecho 3 Chum. e xa está. E vendemos. E nos comendo ya ahora ya eu- xente, vendemos camisetas. E vendo camisetas, Sí. Póñeme ali a vender camisetas. Bueno, E increíble. tazas. O sea, E tazas. increíble. E tazas. Increíble. E tazas. Ir ao Son do Camiño. Vendemos de todo, Se queres de latón, Hombre, si funciona das tazas, igual ata vendemos máis cousas. lápices, Espectacular. gomas de borrar. Increíble. Bueno, a ver, oxalá poidamos darlle máis visibilidade ao tema merchandising, porque eu creo que además é unha cousa que vai ben, joa, e é un ingreso pois que o óptimo é maximizalo, e eu entendo que coa tenda online, evitándote un intermediario, vas a gañar máis pasta, pero non sei ata que punto co que perdes en visibilidade eso vai a dar máis beneficio, non sei, hai que mirar nas contas, pero bueno, ter as dúas cousas sería re óptimo. Bien, e ahora xa sí, vamos con esta primeira FEB. Pensaba que iba a poñer a canción. No, casi. Pero habrá que falar un pouco do partido contra Menorca, ¿no? Debutamos sí. esta fin de semana, sábado 7:30 Contra Hostia Menorca. contra Hostia Menorca. Para min un equipo complicado. Quero dicir, para debutar. Non me parece o debut máis Fora fácil. aparte. Fora. Sí, xa o ano pasado nos costou traballo e eu creo que é un equipo que encima de manter varios xogadores, pues eso, manter a Jalen Con, a Arteaga e a Paul Figueras, bueno, que son probablemente 3-2, prometo que non triste infeliz quen te conoce, Paul. Eu creo que Con e Arteaga son dous dos xogadores máis importantes da tempada pasada, deles xa adaptados, e fichan moito tipo que pode, bueno, teñen moito anotador e moito manexador tamén como nós un pouco, porque Jaume Lobo, Littleson, Vicedo, que eu creo que ven a intentar reivindicarse, Wemby, que ano pasado vale que era fondo de armario de Burgos, pero tamén virá cun rol máis importante. Carallo. Eu non Sí, controlo. non tiña mal equipo, tío. Non teñen nada. Para No. min É un equipo vai que estar, pode pelear por playoff. vai estar aí. Non, pelear non. Eu creo que é un equipo de playoff. Sí, quedar séptimo así, razonablemente. Auguro entre quinto e séptimo. Bueno, a ver, hai que ver un pouco. Eu creo que Vicedo é un tipo que unha vez volva a ter minutos e máis responsabilidade pode ter, bueno, facer algo mellor co que fixo. Fichar Vicedo. A ver como está despois da lesión, pero bueno, o resto a priori son xogadores bastante ou moi anotadores ou que fan moita cohesión destos xogadores completos en defensa, que tamén se aportan un pouco en todos os lados. Eu creo que tampouco non se paga que Paul Figueras venos facer un 6 de 8 en triples e Vicedo un 5 de 5, ¿no? Pero que Jalen con Arteaga 20 puntos. Sí. E Littleson creo que fixo unha pretemporada bestial. Espectacular. Bestial, polo que vin. Estou mirando esta cesión que foi o último que fixeron esta semana, Finshot, austríaco, que ven cedido por Gran Canaria, de 19 anos, pero a verdad que non o teño. Igual no, eu tampouco. Tras unha campaña en la sección juvenil foi ascendido al filial de segunda FEB con 7,8 puntos e 7,2 rebotes. Bueno, o sea, bastante grande, ¿no? A priori un 7, sí, vaya bicho, la virgen. Sí, ¿no? Para ter 19, o sea, parece bastante bicho, ¿no? Así de espaldas. Bueno, a ver que se dá, pero bueno, eu creo que é un partido un pouco trampa. E o que falábamos de
os 4 equipos a priori que están un puntiño por enriba do resto, Estu, Leima, Obra e Palencia. Os 4 debutan fora de casa, nos contra Menorca, Palencia en casa de Palma, quizás o partido máis favorable, ¿no? Podemos nos cruzar. Leima en Guipúzcoa e Estu en Oviedo, que tamén fixo unha pretempada bastante... Cuidado, Estu en Oviedo que... A ver, eu agora xa que están as plantillas xa pechadas, que xa podemos ver un pouco como están, pues, nunha base os equipos, non vimos o teito, pero sí que a base dos equipos xa temos vista. Como vedes ese porcentaxe de favoritismos para ascenso directo? Quer dizer, vedes diferencias entre os 4 no escalón ou máis ou menos todo igual? A ver, a sensación é un pouco a de sempre, polo menos para min, non? De o Estu vai estar un puntiño por enriba porque teñen entrenadorazo e porque teñen unha plantilla bestial. Non sei se vai facer a tempada que fixo o ano pasado Burgos, espero que non, perdendo 2 partidos nada máis, pero a priori, digamos que ten todo para facer unha tempada similar, sabes? De repente desconecto completamente e non hai que me tosa. E logo os outros 3 para min están aí. Non vexo grandes diferencias. Eu igual vería a Leima unha gotita por diante. Unha gotita polos partidos que vimos, eu diría que sí, pero non sei. Bueno, a ver, despois o que sí que hai que dicir con respecto a isto, que eu creo que ao principio o mellor é onde poden ter un pouco máis de dudas, ¿no? Porque sempre planea ese tema de somos super favoritos, mira ao que levamos liando 4 anos, e para min o que lles pode xerar un pouco máis de dudas é este inicio de calendario que teñen, que non é o máis favorable, porque é verdad que teñen as primeiras 4 xornadas visitar a Oviedo, xogan despois en casa contra Guipúzcoa, sí que despois teñen Melilla, que a priori é un dos rivais máis frouxos da categoría, pero que despois teñen tamén na casa Alicante, que xa falábamos que podía ser un dos tapaos, e a quinta xornada xogan contra a Obra. Si dai saen con un par de derrotas, que non creo, pero ojalá todo sí. Pode ser que fantasmas. sí, un pouco eso. Salud. Porque teñen un calendario relativamente complicado para empezar, dentro de cando estás un pouco máis frío, que che poidan pintar a orella, pues, bueno, mollala. Sí, quizá un perfil de un perfil de equipo que tengo complicado, de que non podes ir medio confiado porque non son top, pero son peligrosos. Claro. Como pode ser Alicante, por E exemplo. que mellor se xa entras en rumbo... Sí, que parreches dous xa vienen os fantasmas, e se vas estos topas na xornada 15 ritmo cruceiro, os xogadores, lo de sempre. O que nos pasou ano pasado tamén, de certa maneira. Sí, claro, por eso eu creo que é máis complicado. Estos os atopas na xornada 15 co equipo rodadísimo, con 10 vitorias consecutivas, e o mellor sácalos do partido rápido, e agora, pues, o mellor non é tan fácil. Por certo, falando de Melilla, away, claro, ¿no? Sí, completamente. Claro, sí. Vale. Hai que pedir esa semana de vacacións para ir a Talí, pero sí. Vamos en coche. Sí. Eu creo que sí, está... De paseo. O sea, podemos parar a comer en todos os puntos da meseta que non colonizamos, que son todos, de camiño aí, porque visto. Eu fui por moitos, Fuches por moitos? Sí, non recordas que vixen o camiño de Santiago desde Madrid hasta aquí. Claro, pero que che queda... Crucei a meseta guai aí, No, pero eu falaba da outra. De baixar todo polo lateral, Portugal, Extremadura e logo tirar. Extremadura non foi. Ves? Sí, como se ven, Bueno, pues nada, cerrado. Vamos a Cáceres, coñece un par de locales aí. Sí, a ver se sacamos en Mérida colaboracións, gravamos ali Mérida está chulísima. Eso me dixeron, que era moi bonita. Mérida mola. Confirmo que Badajoz no. Badajoz creo que é peor. Terrible. É terrible. É peor, ¿no? Creo que algo. Top 3 sitios máis feos nos que estiven. Eibar, tío. Mérida está en Badajoz. Sí, ¿no? Provincia de Badajoz, sí. Está casi no centro, pero está casi no centro, xusto, teño aí como tal. Bueno, hai outra queixa que hai que facer. Isto é tremendo, pero outra tempada máis, segunda vez consecutiva que estamos en primeira FEB, e dos 4 partidos que hai entre semana, 3 en SAR. O ano pasado foron os 4 e este ano 3. Terrible, la federación odianos. Corrupción en la federación. E los peluqueros de Palencia, xa o dixo Mike. Joder, que terrible. Ostras, é unha putada, quer dicir, eu creo que eso tiña que estar
pois Mínimamente repartido, non? depois facemos calendarios asimétricos para que coincidan la jornada de los derbis. Eso sí que o podemos planear, pero eso sí, que poñamos 2 partidos e 2 partidos a todos os equipos para igualar, porque, joder, a nivel taquilla non é o mesmo poñer un partido un martes ou un mércoles que poñer un sábado. E jodes os abonados que non poden acercarse de fora. Eu creo que isto... Igual estás vendo que en SAR igual non veñen menos, 1000 tipos mil menos. persoas menos. O sea, Igual sí, no, e xente que sexa abonada que non veña, que é unha putada, porque ao final estás pagando por ese partido e non hai que enchoquite. Oye, pues mira, que non podo ir un puto martes ás 8 porque traballo tas 7 e pico e vivo a 200 kilómetros. Sí, En fin de semana aproveito para vir. Imposible. O sea, é un pouco feo, a verdad. No, como se vives a O 50. máis indignado aquí, Hostia. Charlie o máis indignado. Home, que me parece un pouco... No, que é decir, justo, tío. que se o calendario é totalmente simétrico e azaroso, cojonudo. Pero cando existen os calendarios asimétricos, para según lo que nos sale de los cojones e para isto no, No, verdad. é que é verdad, que decir, é unha cousa que a mí me dá igual, é que a mí probablemente tamén veña mellor un partido Sí. un martes ou un mércoles por temas personais, pero para a xente non. E creo que, bueno, está claro que cada vez os dirixentes deportivos miran menos polo afeccionado, pero bueno. Obvio. No, está claro que o deporte está virando cara que queran que o vexamos na tele. Bueno, Facilidades Bueno, para... en la Liga Plus, Efectivamente. en fin, que tenemos que facer eso, tremendo. Sí. Bien, y vamos a inaugurar a nova sección deste ano, que Moi sorprendente, non seguía sendo SMR esto. Vale. Bien. Vai ser a sección en o xogador máis eléctrico. Un pouco pues, inspirado en o noso patrocinador, O noso amigo Fernando. Don Fernando. Pero a Chama verdade, de Fernando. a verdade que me fai gracia porque é algo que levo planteando facer anos, de facer a parte do rajadoiro tamén potenciar un pouco os patrocinadores, pero non atopábamos. No. A sección de quen foi o xogador así que nos deu un pouco máis de vibras, ou o xogador máis eléctrico, un pouco o MVP, ¿no? Como quen di. E verdad que non vamos a facer un de cada partido de pretempada, eso non, faremos despois un de cada partido, pero ahora eu creo que o xogador máis eléctrico da pretempada en xeral, para vos quen foi? Grela. Alonso Grela. Sí. Eu teño 3. Tes 3? Sí, o sea, podríamos darnos as mans acreditando que Grela foi o xogador máis eléctrico. Podemos facer. A ver, é a primeira vez que facemos. Don Alonso Grela, xogador máis eléctrico da pretempada. Bien. Pero hai dous xogadores tamén moi eléctricos. Husgich. No. Ah. Krusty. Porque meteu os dedos no enchufe e se lle quedou o pelo así. Moi eléctrico. Eso sí que é moi eléctrico. E Junior. Super eléctrico. Es chispitas. No, chispitas son os que os da planta, os que lle gusta estar na planta, un pouco chispitas. Como? Que? Inner joke. Hacia mí mesmo. Vale. No, eu entendí, no. ¿Tú entendiste? Sí. Bien, bueno, espero que entendan todos. Todos estamos... Guille tamén vai entender. Bien. Bueno, y ahora sí, entramos en... A canción, que lle toca a David, por favor. Pois nunca pensei que iba a poñer algunha canción destos tipos, A ver. porque Sabes cortar? Sí, completamente. Unha canción de Juno Barrueta con 15 anos. Vadesme cortar. Bueno, pois no, a ver, que conste. Los Estanques é un grupo que me gusta bastante. Non coñecemos, non? Escoitade. Para mí está son chulo. como básquetbol oliveirense. O sea, Vale. coñecíos o mesmo. No, Pois, coñezo. pero el Canijo de Jerez Son, un pouco, pero creo que ten unha Non é colaboración o muro. con alguén. ten moitas colaboracións. De feito, teñen unha colaboración Los Estanques e el Canijo de Jerez, un disco enteiro que acaban de sacar falando de discos. Vale. Vale? E a verdade é que, a ver, eu estou bastante lonxe do que fai o Canijo de Jerez, porque cercano ao flamenco, este tipo de cousas, vale? Pero Los Estanques me molan porque son un grupo de rock. Vale. Entón, mezclaronse aí cousas e está bastante guai. E teño unha canción, o disco chamase Lágrimas de plomo fundido. Bueno, Vale. a priori, bien, Vale. razonable. Hai Bastante obradoiro. Para fundir o chumbo e Hai- que darlle calor a eso, Hai vos temas. Despois, dato fue a temperatura de fusión do chumbo. Dato fua, encántame esa sección. Por fin volveu a sección que quería. Bien. Ademais o título da canción está como moi cercana ao comezo de tempada. Como se chama? Estamos listos para golpear. Wow!
Pero parece música argentina esto, O sea, realmente rock nacional. É rock nacional. Pero no, nacional argentino, digo, que fai moita gracia que os argentinos dicen cuál es a mejor canción de rock nacional. Así que... Bueno, pois podemos pasar por Jerez tamén de camiño a Melilla Podemos. para conocer al canijo. Sí, ¿no? se puede. Presuntamente. ¿Por qué no? Bueno, Pois deixamos a canción aquí. Estamos listos para golpear Canijo de Jerez Pero- con Los Estanques. Bailonga. Moi bailón. ahora vemos. Voy a salir de dentro hacia afuera. Voy a meterme de lleno en la hoguera. Voy a tocar el sol con las yemas. El fuego derrite todas mis cadenas. Nunca subestimes a una mosca, sigue flotando en el fluido rosa, dejando el alma en zona pantanosa, bailando en una habitación rugosa. ¿Sabes? Aquí todo el mundo va a su rollo, menos yo que sé que voy al mío, por eso siempre estoy metido en lío, cuando lo queremos colocar. ¿Sabes? Esta noche ya no hay quien nos pare, aunque vengan los municipales y acabemos todos en la calle, estamos listos para golpear. Golpeadísimos. Nada, eu creo que vai vos molar. Bueno, cando saiu este disco? Agora, a semana pasada. Semana pasada. O jueves. E cantas escoitas levas desta canción? Non sei. 15. É que poñen no podcast que escoito. Igual 5 ou 6 escoiteinas. Bueno, vale. 5 ou 6 Suficiente. veces dudoso, 5 ou 6 diarias mínimo para que esté Vale. en pecho 3. Pero bueno, vale, empezamos a ralentí. Estamos de pretempada, non pasa nada, está todo. Sinto moito. Polo menos non puxo que no. Outra versión de que no. Ai, encontrei outra para este ano. Hai unha de Cortar. Cortar chave. de la no, perdón, estou me equivocar. Ojalá de la Voy a preguntar. Concerto, o 10. É bo, Eu posiblemente tamén. Ben ali, tío. Ixo que ao final viña. Eu teño guardia. É bo, é fijo, teño entradas. Tes entrada xa? Voy a preguntar a Barrueta si ten coñecementos informáticos e de montar podcast, así cortar David. Así que cando corten a Barrueta, xa que Buah. te casa en Santiago, darlle outro traballo. E todos grabando sin camiseta aquí. Hombre, como Junior. Barrueta tú e eu, increíble. Bien, 3 preguntas dos aficionados e cerramos. Ben. Credes que temos un equipo con boa base, pero menos teito mellor que outros? Porque non temos ningún melón por abrir. O sea, todos son como xogadores que bastante contrastados, que non parece que... Como menos sorpresas, non? Sí. Prefiro isto que non ter melóns por abrir. Eu son así de claro. E aficionado clásico. Son clásico. Penso, o ano pasado Un melón. O ano pasado Burgos tiña algún melón por abrir. Tampouco, Aparte de non. Dani Díaz, que é un melón. Pero por cerrar. Pero melón por cerrar. sí. Sí, o melón con jamón e cubata. Exacto. Buf, Era un tiña equipo, algún melón. era un equipo bastante razonable en xeral, así. Hombre, sí, bastante razonable era. Sí, sí. Hombre, a ver. No. Claro. No. E quedan primeiros. Sí, hombre, sí, a ver. Igual o Quer que, decir, igual o que necesitaban. pero sí que teñan xogadores que podían ter un teito máis grande, por exemplo, Corbalán, a evolución que fixo, un tío de 2002 Xa. con esa proyección, entre comillas, un melón, ver a donde vai dar. E eu creo que a sensación que temos é que máis ou menos todos os nosos xogadores podemos saber. Alonso Grela a ver onde vai dar. Sí, é o único, pero bueno, que a priori ven como unha das últimas fichas da plantilla. Vamos fichar un extra aí en un par de meses. E xa. E xa será un melón por abrir. Tú crees? Vuelve Jake Stephens. Xa non é un melón por abrir, claramente xogador franquicia. Franquicia. É o que necesitamos, un 5 descoordinado. Fichou por outro país Sí, balcánico, creo. Sí, ¿no? outra vez. Debeulle gustar. A experiencia, bueno, a ver, non diría que non, a vivir nos Balcáns. Un par de anos. Baba así. Balcans, Baba Balcans. Balcans. Claro, efectivamente.
Sí, eu a sensación que teño co noso equipo é que eso, todos os xogadores además están como nunha idade moi madura, ninguén é moi vello, todos xa teñen experiencia en pues en esta categoría, prácticamente todos, de feito, non? Porque Sí, todos teñen experiencia. pero mira, Grela 19 anos, Westerman 33, que son os dous extremos, se non me equivoco. Quintela 29, Barcelo 27, Lundqvist 25, Brito 28, Barrueta 32, Galán 26, Anderson 28, bueno, que non ten experiencia en esta categoría, é verdad. Huskic 33, Echegulin 22 e Dos Anxos 27. O sea, realmente son como xogadores que xa levan todos, quitando Grela, moito bagaxe de carreira, maduros, pero non maiores, o sea, dá a sensación de que todos xa sabemos máis ou menos o que poden dar. Hoxe en día no deporte profesional, en especial deportes estilo baloncesto, estilo fútbol e demais, parece que a edade de oro está sendo 27-33. Sí. Por aí, sí. Cando está o mellor rendemento dun xogador, que tes físico, experiencias, tes todo, o sea. Que 27 que nos collera, Sí, Barcelo. No cortar. Flipa. No. Bueno, pues entón Anderson está a punto de chegar ao pic do seu nivel. Vai empezar a meter triples como un auténtico animal ahora. Espectacular. Como está Anderson? 28. Perfecto, 2.04. Bastante bien. Vale, despois hai que dicir que houve unha polémica en Twitter esta semana, que é o tema Zurbriggen. Polémica. Bueno, polémica. Pouco máis se matan, casi colle alguén a autoestrada Santiago-Ourense. Eu non me enterei que pasou. La Lunas Blanca publicou que Zurbriggen iba a vir a fichar por Obradoiro en canto acabara en México en novembro ou decembro e que quen foi? Escrupdoiro lle respondeu: cabrón, eso es unha conversación personal que tuve yo con él, te la pasé en confianza, pero bueno, empezáronse aí a faltar. Sí, o sea, bueno, a un auténtico bochorno de conversación en Twitter. E entón, bueno, a raíz de eso, evidentemente, empezou a comentar a posibilidade de que coa lesión de Lundqvist se falaría con Canchero. Bueno, a ver, evidente que eu creo que puido haber contacto. Lógico, quero dicir, non sabes a lesión de Lundqvist o alcance que ten, a priori un tipo que acaba a competición en 1 ou 2 meses, que dis tú, bueno, pode terse marxe de empezar vendo que tal vai Grela e tal, pero o lógico de un equipo como noso, encima con unha plaza de extra por cubrir, xa deixando ese xogo, entendo que a dirección deportiva vai estar aberta toda a tempada facendo contactos. Que puidera haber unha conversación? Hombre, pues encaixa, non? Un tipo que xogou ano pasado nesta liga, que xogou en SAR 3 tempadas, que coñece a cidade, que lle gusta, que xogou con Westerman en de Fuenlabrada, quero dicir, a priori parece un tío que é lógico que o contactes. De aí a facer o bochorno que fixeron por Twitter, pues non sei, creo que hai máis cousas. Que é o que necesitamos? Bueno, eu creo que hai que esperar a ver como está a tempada e si realmente temos problemas defensivos. Eu creo que é un base máis que correcto. A mellor non chega xusto en ataque o que non tes. É unha cousa parecida a Grela, pero con bagaxe, unha saber estar e tal, obviamente, pois maior, porque e que non vai a sufrir a presión como o mellor pode sufrir Grela, que é verse de repente catapultado de ser o último xogador de tal, ahora mismo a ser o base suplente. Agora é o base suplente. Sí, e dun xogador con un historial de lesións e molestias que o mellor non lle permite xogar 30 minutos por partido, que de feito bo é que non cortar xogar. Cortar ole. E Juno. Sí. Bueno, pues nada, e volven Thomas e Fer. Nada. Firmo. E Vidorreta por Epi o... Sí, que veña por aquí. Hai que joder a este todos os días rajadoiros todos de os días alguma maneira. En 2 anos esta temporada Vidorreta fichamos a Vidorreta. Non aguanto, No. Pero Carles Durán ou Vidorreta. Me mato, Te mato. Durán ou Vidorreta? Durán. Sí, para mí sí. No. No, es tontísimo. Sí, pero Vidorreta a dormir, Simón. Calladito. Bien. Bueno, pregúntanos tamén polo estado físico de Westerman. Eu creo que hai que esperar a velo. Quero dicir, ahora mismo non puide xogar todos os partidos, pero igual a priori ben. E eu creo que eso, vai ir un pouco o tran, sí, vai ir un pouco tran e xa está. Esperar que non teña moitas molestias e con eso listo, pero ahora mismo
pouco hai que dicir do seu nivel físico. Non creo que un tío de 33 anos co pelado vaya a vir a deixarse os cornos na pretemporada. Tampouco esperaba. O sea, igual que Grela, que sí que ten que demostrar que claramente se viu que físicamente está 2 puntitos por enriba de todos físicamente, sí, Westerman non me esperaba. Quer decir, eu creo que está na pretempada que sí esperaba, ¿no? Bien. Bien, sección musical moi rápida. Vamos a introducir outra nova sección, pero antes fagamos unha pregunta para que Simón lle dé tempo a pensar na nova sección. Que outro día estaba pensando, cal é o voso tipo de, vou poñer entre comillas, vale, pogo favorito? É dicir, non só pogo, sino en concertos, cando hai cousas movidas, entre as probablemente 5 opcións máis razoables, que serían pogo clásic, o sea, o que iría posto boi, pogo clásic, xente círculo, compresión ao medio e a rotar, Circle Pit, empezar a correr en círculos, que generalmente logo termina rematando en pogo clásic, pero está moi ben esa parte. Moi lesiva. Moi de? Moi lesiva. Moi lesiva por outra banda. Moi lesiva, pero moi divertida. Wall of Death, moi agresiva. Nunca fixe un. Abrir os mares, que pasen pueblo judeo, que pase e olas al medio. Crowdsurfing é movido, non é un pouco, pero é unha parte movida e que está divertido, e que cando hai moita xente arriba, bueno, como o avión de Rapids, pero ao revés, basicamente, e sin que te leven ate diante as mesmas persoas, e non ir pasando. Ou, por exemplo, claro, a mí unha cousa que me gustou moito cando estive este ano no concerto do Oasis foi o de agarrarse todo o mundo dos ombros e empezar a saltar así arriba a baixo. Esa mola, Está moi guai. Esa mola, esa moi de fútbol. Furbo. De fútbol. Fútbol, deporte, pelota, gol. Furgo ou furbo? Furbo, con V. Para mí, con V. Claro, furbo. Furbo. Furbo con V. Para mí con V. O fútbol. Con V tamén, con tilde. Fútbol. Buah. Fútbol. Fubito. No, fubito outra fubito cousa. gusta. Para mí fubito outra cousa. Sí, pero Pachanga de fubito, outra cousa. claro. Gustoume moito que vin outro día un vídeo desto. Podemos facer isto? Vamos a preparar isto para o próximo día, porque vin un vídeo que era destos míticos de Chaotic Good, Chaotic Evil, ordenado, Evil tal. Chaotic, sí. Sí, Evil Chaotic con 9 cuadrantes de como dicir pizza. Podémoslo facer con fútbol. E eu creo que dá para 9, Buah, preparamos isto, espectacular. Bien. E agora presentamos a nova sección que probablemente veña para quedarse para sustituir a canción máis infra e sobrevalorada. Vamos a ser un pouco máis puretas clásicos. Pero non vamos a escollar Pogo. Bueno, sí, claro, perdón. A mí gustan todos. Cortar David. Pero eu creo que o clásico Todos por igual, no. O clásico ben feito. O clásico ben feito mola moito, moi tío. guai. Está moi ben. Porque sobre todo se abres con tempo para xogar un pouco antes de que explote. É que podes incluso facer un mix É que entre entre un varios. gilipollas cun churro. Eso. E o tío que tira o zapato hacia arriba e o perde, eso está moi ben cando rompe. Eso mola. E sobre todo, o que máis me gusta do Classic é cando se fai un círculo moi grande que podes incluso cando se está antes de romper agarrarte dos ombros dos de al lado e dar así un pouco abaixo. Outro día no Revenidas, non me acordo en que concerto foi. Por que non te acordas? Igual foi en daqui de Ría. Pode ser. Que non foi en daqui de Ría. Entón non foi. Igual sí que foi en daqui de Ría. Entón igual se foi. que xusto se abriuse un pouco, estaba empezando a romper e alguén se puso no suelo a remar e todo o mundo parou de romper e se puso no suelo a remar e foi en plan, que? Remar tamén está bastante pero ben. super coordinado, estaba rompendo, a xente parou e todo suelo. Remar, Remar. Sexta opción tamén moi Remar valorable. que a nova a que chegou fai nada, pero está bastante ben tamén. Está guai, O de remar. Sí, que remar guai. está ben. Remar non se pode abusar. O sea, igual que No, tens que facelo unha vez por festival. por día de festival. Sí. Pode comprarse, dependendo dos concertos, pero non pode ser unha cousa abusiva. Pouco pode ser cada 3 minutos. Ter remado en La Oreja de Van Gogh Eso foi espectacular. como o mellor que me pasou na miña vida. O sea, un momento meme absoluto. Eu creo que remar é eso, unha cousa para unha vez por día, unha vez por festival. Pouco Classic, un cada 3 minutos. que queiras. Sí. Ilimitado. Circle Pit, un por concerto. Sí, Crowdsurfing, un por festival. por festival suficiente. O sea, por persoa, un por festival por persoa. Sí. Claro, vale por un tal, excepto que seas Josu e que digas 3 en este concerto. E Wall of Death un cada 2 ou 3 festivales. No, É un moi- anual. Un anual, porque é moi agresivo.
Lundqvist non pode. No. No. No debe. Bueno, pode ir co brazo operado. Que a ver se está ben operado. Poucos non lle deixamos en Xeral facer. No, creo que... Bueno, en postemporada cando non teña contrato que fago que queira. Vale. Razonable. Pero ahora no. Bien, e ahora nova sección. Recomendar... a ver que vos parece. Isto é unha cousa que danzo. Hai dúas opcións, que é un disco, recomendar un disco que escoitedes en vez de escoitar como se escoita ahora todo en Spotify de mira, gústame La La Love You, pero por que te gusta La La Love You? Es que esta canción es moi guai. No, mira, o sea, gustache unha canción que están poñendo hasta na sopa, pero para que che guste un artista eu creo que ten que haber algún disco que digas, joder, mínimo un disco dese artista, decir, este é para escoitar de pé a pá, e as 3 mellores cancións dese disco ou as 3 que recomendedes. Ou, despois tamén podemos facer unha cousa que é un pouco como comercio local, de recomendar unha banda pouco coñecida que vos gusta a vos e querer darlle un pulo. Ou podemos facer un día outra, como vexades aí. Sí, a dos tamén. Disco hoxe, ou que preferides? Sí, disco. Venga. Eu xa recomendei un, xa que quedo con ese. E que cancións recomendas dese disco que escoitaches tanto? Vale. Perro absolutista. Sí. Pois mira, falando de perros... Sí. Los perros. Vouche dicir. Falando de perro, O Sánchez. disco é... non dixeches canto pesa o chumbo. Queredes que diga... Tanto foa. Canto pesa, no. A canto se funde. Exacto, temperatura e fusión. Mentres vou dicir, pois, o disco é Lágrimas de plomo fundido, xa puxen a canción. Vale. El murmuño de los perros. El murmullo dos perros. Está Tamén un chula, pouco tamén. obradoirista esa canción, vale? Fumata grupal. Fumata grupal, de que será eso? E xa está. Vale. Simón, tes a temperatura de fusión? Sí, ten moitísimo máis datos. Dalle. Bueno, De plomo todos. cerramos discos da Chupazo. Soda do Fogo a acabar. Disco móvil, venga. Mira, vou dicir que de febreiro deste ano, creo. Que reciente. De La Milagrosa, Ya no me duele mal. Está ben. ¿Cómo se llama? La Milagrosa. No, o Ya disco. no me duele mal. Ya no me duele mal. Ahora me duele bien. Vale. Bueno, Está guai o disco. ben. ¿Y cancións? Vale, mira, Tres. te digo, por exemplo, Tripitir, Vale. está guai. Vale. Ponzano, que é a máis coñecida, diría eu, do disco. Vale. Ah. Y... Puta calle Ponzano. E Carlitos Tiburón, bueno a decir, dedicándolle ao mozo a miña irmá, porque se chama Carlos, e foron ao concerto en Crechas a semana pasada deles. vale. Tocaron en Crecha. Foron a saludalos a Carlos, porque era o único que se sabía todas as cancións, porque é moi fan. E dixenlle, como te chamas? E el Carlitos Tiburón. E foi moi gracioso. Buah. E lle filmaron o vinilo con 17 puxando un tiburón. Oh, E que dixen, guapo, para tío. Carlitos Tiburón, moi guai. Moi Buah, ben. muy bien, concertos en Crechas, Concertos pequenos. Son os que máis molan, Sí, Hai sempre que... sí. Está estallando. Eu xa digo, este ano é o principio do fin de Macrofestis. De festis en A ver, xeral. eu nos que mellor mo pasei son os pequenos con este ano, Pero creo que vai a Estilo, eso, Revenidas, Caudal, Sonrías. No, pero eso tamén vai Eso vai ir a explotar. O sea, eso se refirme, eso xa entra quitando o mellor Reven Sonrías. Eu creo que Caudal xa entra dentro deste proxecto de todos os bandas iguais, etc. Quero dicir, a eso me refiro, Sonrías e Caudal este de ano. repeticións. Sonrías entrou nese rollo xa tamén, Sí, un pouco, sí. En cartel, sí. Sí, pero eu creo que ten un organigrama de que non vai xente tan random como os outros en general. Ainda ten esa xente de antes que Eso sabes, sí. Mantén ese estilo. é como Revenidas, que tú vas e aínda que manteño o estilo No, ou aínda que o cambie un pouco, a ver, vas ver a mesma xente. O festival sempre. que existe que máis aguanta o estilo Revenidas sin dúda, Sí. vamos. O sea, Lonxe. de aquí digo, Lonxe. de Galicia. Lonxe. É o único que aguanta. Que sí que é certo que empeorou o cartel, pero mantén o estilo. Xa. Pois mira, eu digo porque estou empezando a ver tamén, por exemplo, Capitol ten moitísimos concertos este ano, moitos máis do que había outros anos, E sí, genial, veñen as sagas. Entón podes recomendar un disco dunha banda que ven a Capitol en decembro, Morgan. Sí. Eu vino en Capitol. Sí, eu Fai 2 anos. Tú sí, eu vino a anterior vez, xusto pre-pandemia. Está guai, Sí, a min gustoume moito en directo. E vou recomendar un disco de 2018, que é de Morgan, que todo o mundo coñecerá, Sargento de Hierro, que foi Sí, a que petou, mítico. obviamente, pero eu vou recomendar 3 cancións distintas, que son Another Road, Getting Ready, que é un pouco tamén Obradoiro vibes, Blue Eyes e Flying Peacefully, que vai ser cando cortemos a Barrueta. Vale. Vamos a dicir eso, ¿no? Sí, toma, aquí tes carta de corte, Flying Peacefully, y pones la canción y él, no puedo poner esto en TikTok.
Así que nada, bien, Bueno. recomendacións discográficas disqueteras están. Fun, dato foie do chum. Dato foie. Dato foie do chumbo, Datos foie. Temperatura de fusión, pensei que era máis alta, excepción. Dato foie... 60. No, tampouco. 327,5. Buah. Bueno, está bastante ben, Esperábame 700 grados. Dato fue. Fue. Dato fue. Vale, eso, punto de ebullición, Vale. 1749. Bien aí. Costa lle bullir, Densidade é bastante denso comparado cos metales que solemos usar. Realmente a tabla periódica non é dos máis, pero bueno. 11,34 gramos centímetro cúbico. Hostia, é denso, Sí. Centímetro cúbico. Un centímetro Calor- cúbico é unha cousa, Sí, sí. 11 gramos que pese iso é bastante. Calor específico 0,128 julios partido gramo Kelvin. Buah. O sea, calor específico, para que non o saiba, creo que a energía que fai falta en julios para quentar un gramo da sustancia, para elevar un grado centímetro, un gramo da sustancia. Eso hai que compararlo co do Kepler. Como que Claro. o de Kobler. Claro. Alexander Kepler. Bueno, Bueno, así interesante creo que eso. poco más. Bueno, pues como cosas interesantes, decir que este episodio creo que fue bastante interesante. Sí. Así, Sí, en ¿no? general, Fua. Y este era de pretempada. O sea, que Imagínate a saibades, semana que ven ou dentro de dúas cando grabemos partidos xa. vamos, ahora mismo... Stay tuned. Stay tuned. Estamos despegando, pero vamos, como si fuéramos un... No sé. Un avión. Un brazo, sí. Un O- pepino. Iba a decir un brazo fascista. Un pepino. Iba a decir un brazo fascista, pero sí, También Fuá. como un avión... Fuá, Fua. Ese sabes de que vemos do pepino, non? ¿Qué? De cuando unha tipa lendo o telexornal en Teletipo, Ah, creo que era, sí, que decía, o Teletipo. Dice, Cúbica iba como un pepino. Sí, é mítico vídeo de fai anos que flipas. Joya. Bueno, xa nos vamos a escoitar, ver e ler con unha victoria ou unha derrota no Buah, que casilleiro. nervios. O sea que, nada, Estou cagado. lémonos por Twitter. Vamos cañar. Vamos a despedir isto. Beijinhos. Vamos Con beijinhos. Beijinhos. E son ASMR. Beixiños de LK. Beijinhos de LK. Dalle un par de Temazo, dalle un par de beijinhos de Lecai. Dios, que mal vica este tipo.